E, adicionalmente, xa para súa aprobación, vai a ir ao Pleno a Lei de Asistencia Xurídica da Administración Xeral da Comunidade Autónoma e do seu sector público. Esta é unha norma que pretende, hai algunha outra comunidade autónoma que tenga avanzado nesta cuestión, que pretende regulamentar, establecer con carácter coñecido, certo e legal, cales son as funcións da asesoría xurídica. É a última norma que vai aprobar esta Cámara do paquete de impulso democrático que propuxo o presidente a inicios do ano pasado nesta Cámara, e pasou pola comisión sin ningún voto en contra, e nos pois esperamos incluso conseguir que ao remate do pleno, perdón, ao remate do debate se pode incorporar algún grupo a seu voto a favor, porque esta lei o que significa é incrementar, mellorar o control de legalidade da actuación da administración autonómica, mellora tamén a transparencia do funcionamento da asesoría xurídica. Este pleno no que se regulamenta a asesoría xurídica, pois culmina ese plan de impulso democrático, insisto, un plan que xa ten os seus principais vimbios en marcha e que iremos vendo que comeza, como xa estamos a ver, distintos resultados. Eu confío e desexo que entre esas persoas estea o presidente da Xunta, que está a facer unha magnífica labor ao frente da Xunta de Galicia e que certamente non só non está aburrido nin non ilusionado, sino que, como ven, mesmo na orde do día que lles acabo de referir, está introducindo a estrategia para os Sergas para os vindeiros anos, hasta o ano 2020. Estamos a introducir medidas de impulso democrático e, polo tanto, tamén a mellorar o que os servicios públicos cidadáns e a través da reforma da lei das policías locais. E, polo tanto, eu creo que está máis que claro que non hai un proxecto esgotado, nin hai ningún tipo de motivo, máis que o respecto a un proceso que o propio presidente abriu de renovación de ideas, de persoas e, polo tanto, tamén de equipos directivos.